Boas tardes, directora. Casi debía decir amiga, porque despois de tantos anos de relación a través destas efemérides que van a suceder en ocasión con as becas, eu me sinto moi cercano a directora da Escola de Idiomas, pero decía que para mí é un acto emocionante estar aquí hoxe con todas vos e con todos vos en un salón de actos prácticamente atestado de personas que tedes un denominador común, que é o desexo do aprendizaxe das linguas, dos idiomas. Hoxe o acto ten unha significación adicional, esta nova conselleira de Educación, decidí nombrar unha conselleira exclusivamente dedicada á educación. Seleccionei a Olga, que é unha muller fondamente comprometida co ensino, pero fundamentalmente co ensino público, o ensino que ten unha maior carga de contido e de avance social en momentos tan difíciles. Para mí, escoitar a directora desta Escola de Idiomas falar das bondades do ensino público é música celestial, porque nada hai tan importante como a igualdade no ensino, na enseñanza, na educación. É o máis importante. A verdadeira igualdade se atopa aí, na mesma capacidade para todas as nenas, para todos os nenos, para todas as mulleres e para todos os homens, que é a igualdade na educación. É o que abre o horizonte, con luces diversas, pero con unha palabra escrita en firme, que é igualdade. Por iso é tan importante o ensino público e a calidade do ensino público. A educación das profesoras e dos profesores, as que un ano máis quero saludar aquí e recoñecerlle o seu esforzo e o seu traballo en todas estas dimensións. E adicionalmente pasar ao xeto. Para min, decía, é unha gran satisfacción ver que hai algúns xóvenes arriba de pé en unha teoría que todos os anos experimento, e é que a parte dereita está sempre chea, a esquerda va arriba vacía. Desexo que isto non sexa premonitorio de ningún outro evento. Se me dou a volta, as cosas cambian, e por tanto entendo que iso a esquerda e aquela dereita. Fallamos as linguas, que é o que ahora importa. Estamos en tempos difíciles, pero eu teño firme decisión de que Vigo, de educación en idiomas de Vigo, non teña que sufrir as dificultades. Pero os teño que decir que este concello, Vigo, 300.000 habitantes, ten unha situación económica o suficientemente saneada como para que non debera haber ninguna amenaza ás becas de idiomas para todas as viguesas e todos os vigueses como as tiñamos concebidas. Nos temos dous grandes apartados. Un é esta Escola de Idiomas, con un número de becas que queremos que permanezca e incluso aumente, e un segundo que se dedica ás nenas e aos nenos que están entrando na enseñanza secundaria para que podan estudiar tamén idiomas en esa edade tan sensible, en 15 anos, é un momento clave, non tanto no aprendizaxe como no entendimento da importancia dos idiomas. É moi importante en adquirir o coñecemento de outros países, de outras linguas, de outras costumbres, de outras culturas. Por iso escoitaba moi atentamente o que a directora decía sobre o perfil de os alumnos e alumnas, estudiantes, que van a percibir esta beca. E me chamaba a atención que decía que é a primeira vez que están no país, que van a estar no país da lingua que están a estudiar. Isto me preocupa, porque eu quero ter unha xeración inteira de xóvenes que todos e todas podan estar, cando pasan e inician a enseñanza secundaria, en un idioma estranxeiro estudiando idiomas. E esta cidade ten recursos para poderlo facer. Digo, temos unha situación que ten un alcalde xa ten mérito, pero é así, suficientemente cómoda como para poder dedicarlle recursos para esta actividade. Pero debo decir que tivemos unhas fondísimas presións para retirar estes proxectos. Fondísimas. De que menos eu esperaba que iba a facer. Eu debo decir
con gran pesar pola miña parte, que nos obligou a rescindir máis de 1 millón de euros que íbamos a dedicar a becas de idiomas para a enseñanza secundaria e a non poder aumentar, directora, a asignación de becas que quería facer para esta escola de idiomas. Dimos unha gran pelea e conseguimos manter o mesmo nivel de dotación para o próximo ano que para o ano actual. Por tanto, o mesmo número de persoas con as mesmas asignaciones poderán ter na Escola Oficial de Idiomas beca o próximo ano. Pero os debo decir que eu quería haber incrementado de forma consistente. Porque a experiencia que estamos obtendo do nivel de rentabilidade global e particular destas becas en esta escola de idioma é enorme. Pero algo máis, que un número moi importante das becadas e dos becados non teñen medios propios para poder ir ao estranxeiro a estudiar ese idioma. Por tanto, hai dous niveles moi importantes. O progresismo social de facer que calqueira que sexa a renta de as estudiantes e os estudiantes de Vigo podan ter unha beca para estudiar no estranxeiro, se une que isto é a modernidade. A modernidade son os idiomas. A modernidade é a globalización. É onde estamos. Por eso, teño un enorme pesar en decir que por algún grupo político que pola súa posición debería estar en favor de que a xente de poucos recursos poda estar no estranxeiro igual que os fillos dos ricos, esta vez non foi posible. Non foi posible. Pero non dou a batalla por perdida. Mal alcalde sería se der esa batalla por perdida. Por tanto, estou empeñado en conseguir todavía que todas esas nenas e eses nenos poden ir e todavía ver se sou capaz de incrementar a cantidad de recursos de becas para esta escola de idiomas. Pero en todo caso, seremos capaces de manter a cantidad. O mismo número de becas con as mesmas cuantías que este ano para o próximo ano. A mí xa me extrañaba que a directora non me pedira nada novo nesta ocasión. Porque a directora, que persoa inteligente, brillante, primeiro, me informa da marcha das obras da estación do AVE, da que teño información puntual porque ela e o seu fillo me manteñen informado de como van as obras, porque sucede que viven en esa zona. E sucede que todas as mañás me fan unha inspección de obra e a mediodía me rinden o resultado de se hai moitos traballadores, pouco se avanza ou non avanza. Eu isto teño un gran estima. Teño unha información directa da marcha das obras da estación do AVE pola directora da Escola Oficial de Idiomas, que ten unha segunda vocación que é inspectora de obras en suelos. Vale, me satisface. E o segundo é que a idea destas becas surdiu. Foi a directora que un día apareceu por despacho e me dixo desta oportunidade, e é unha magnífica oportunidade. Nunca lle agradecerei bastante que aquel día aparecera por despacho para decirme o importantes que serían as becas en esta escola. Por eso, a nosa vocación, pero claro, como non vamos a dar unha beca de chinés? Claro que sí. Claro que sí, pero ademais te fa unha proposta e a máis da cuantidade que temos asignada en este momento. Non podes... A beca de xaponés e de chinés pola distancia necesitarán máis recursos que as outras e, por tanto, de chinés irá engadir aos recursos que temos en este momento establecidos nos orzamentos. Por tanto, a miña satisfacción, o meu agrado, e crédeme que cando lía onte ou antonte esta entrevista no periódico de un xove que se iba a ir a Xapón con unha beca, que contaba o entusiasmo, as ganas, sentín que merecía pena. Que merecía pena ampliar os horizontes, buscar novos lugares, pero cando eu desde a miña casa dentro do despacho miro a ría e vexo entrar os barcos e un número moi importante de os contenedores que entran en eses barcos veñen do ámbito do Oriente, fundamentalmente de China. E me gustaría que alguén de Vigo falara chinés para facer de intérprete con os que nos envían toda esa mercancía e, por tanto, facer que Vigo siga na globalización. Será un primer experimento, pero seguramente no futuro, tanto de xaponés como de chinés, tendremos que dar máis becas. Para iso que pido?
ter maioría de goberno para poder... Algo hai que pedir a cambio, non pode ser. Pero, seriamente, si tiveramos 14 votos, hubiéramos duplicado a asignación de becas para esta escola de idiomas. A hubiera duplicado. Porque non hai unha dedicación tan importante, tan progresista e tan rentable como facer con unha persona que non ten recursos poda ter unha beca para estudiar idiomas e asegurar o seu futuro profesional. Moitas gracias e seguiremos no camino.